Ourense está unha exposición que conta a historia da nosa terra, unha historia de 100 anos. É unha mostra que quere contar a nosa terra a través das súas portadas, das portadas que fixeron historia, porque as portadas da nosa terra que fixeron historia, fixeron a vez historia de Galicia, da Galicia contemporánea, entre 1907 e o 2007-2008 que estamos celebrando este centenario. Unha cabeceira que reflexa Galicia vinculada a Compostela e que ademais fai un esforzo permanente por renovarse e un esforzo permanente por contribuir á normalización lingüística, cultural e á normalización tamén política e social deste país. Estamos nunha nova etapa. Esta etapa comeza o 4 de Nadal. A nosa idea é seguimos cos mesmos principios, pero queremos abrirnos moito máis á sociedade. Queremos seguir defendendo o que é a lingua e a cultura galega, e para iso queremos apostar por todo tipo de soportes. Queremos apostar por a ilustración gráfica, por o periodismo gráfico, pero incluso tamén queremos apostar a nivel editorial por outro tipo de soportes. Queremos que a televisión sea un punto de partida, non un punto final. Queremos que a internet sea un camiño que nos leve e nos acerque a outras persoas que non poden contactar con nós. En definitiva, queremos sentirnos orgullosos do que somos e, sobre todo, queremos ser o que fomos sempre e seguiremos sendo, ante todo, galegos. E que portadas hai nesta mostra? Pois todas as que se comprometeron a nosa terra na defensa de Galicia, na defensa dos intereses dos galegos e as galegas, están contadas pois con todos os argumentos que o xornalismo das diferentes épocas que viviu a nosa terra reflexaron nas súas portadas. Este é o colofón, por así decirlo, do centenario da nosa terra. Este colofón vai a ter un percorrido por toda Galicia, esta exposición. A próxima fin de mes estaremos en Coruña, despois estaremos en Ferrol. A idea é recorrer, digamos, toda Galicia, das cidades e vilas máis importantes antes de final de ano. Están desde os grandes titulares contra a emigración, os grandes titulares en defensa da terra, ou as caricaturas de Castelao, os dibuixos de Castelao ou de Camilo Díaz Valiña. Nós o que queremos é transmitir a nosa ilusión, a nosa idea, digamos, o noso compromiso con esta cultura, con este idioma, que non é máis que outro que o noso. E como tal, defendelo e facelo chegar a todo o mundo como algo normal, entendes? Nos queremos decir que a nosa terra sea un medio de comunicación, pero máis que un medio de comunicación, algo que interveña, digamos, na sociedade, pero desde o punto de vista positivo, non nunca negativo. Creo que debemos dar a información en positivo. Creo que debemos aportar, digamos, ilusión a este país e como tal estamos traballando para eso.